Gracias, presidenta. A verdade é que estaba tentada de sair e non falar nin da iniciativa, pero logo pareceume apropiado recurrir a Marx para definir esta situación, non a Karl Marx, que a situación tampouco é de tanta altura como para iso, senón a Groucho Marx, con aquelo de que a política é o arte de buscar problemas, atopalos, facer un diagnóstico falso e aplicar despois os resultados equivocados. Dende logo, só recurrindo a traxicomedia se pode entender este tipo de iniciativas do Partido Popular que neste caso pide aumentar os esforzos para mellorar a cobertura poboacional da vacina do gripe. O sea, nada concreto. Veñen falar dunha vacina que xa se administra dende fai moitos anos, efectivamente, que xa ten uns grupos poboacionais definidos, e se a Xunta de Galicia considera que se está a vacinar menos xente ou que non é suficiente, pois que faga un estudio dos motivos e que poña os medios. Porque aquí non hai ningunha cousa concreta que se propoña a través da iniciativa. Eu me pregunto que piden nesta iniciativa, non? É unha publirreportaxe, probablemente para lembrarnos que estamos en plena campaña de vacinación do gripe, pero que o Parlamento non está para iso, señor Santalices. Para iso está a Xunta e para iso existen responsabilidades políticas e responsabilidades sanitarias en como se teñen os servizos sanitarios, incluída a propia atención primaria. Debatir isto aquí, a verdade, eu non lleve iso sentido. E, sen embargo, o pasado ano sobroulles a vostedes tempo para botarlle a culpa á xente de que non se vacinaban e que por iso colapsaban as urxencias. Eu non me esquecín, eu supoño que ninguén se esqueceu disto. E os colapsos das urxencias, as saturacións, si son un problema real. Por que non falamos deso? Por que non falamos diso que sigue sucedendo? Van relacionar outra vez este ano a diminución da vacinación cos colapsos? Iso sería un bo tema para discutir. Os servicios de urxencias, sabe vostede que siguen con saturacións durante todo o ano puntualmente, pero cada vez durante máis tempo continuado. A situación na que está Ourense, a situación na que está o Chuac, e agora a situación na que está mesmo o novo hospital de Vigo. Vostede sabe que xa tiñan problemas as semanas anteriores, porque despois incluso dese fusión de dous servizos que se fixo, bueno, de maneira fatal, fíxose fatal, o traslado foi unha chapuza, non hai unha guía para fusión e xa está vendo problemas. Perdéronse camas de observación de urxencias, perdéronse postos de urxencias, co cual deso sería un bo tema para falar. Ou se queren falar de vacinas, poderíamos falar da súa estrana política de vacinas, que permite comercializar a vacina da meningite B, e, sen embargo, non permite que sexa para todos os nenos e nenas de Galicia. Eu, xa yo dixen outro día na comisión, non entendo a súa política, porque si é válida, si hai evidencia científica para comercializala, hai para todos os nenos e todas as nenas. E deberían explicar, falaremos o venres diso, por que no orzamento de 2016, despois de ter reiterado durante anos e ter defendido a baixada nas partidas para os programas de vacinación dicindo que eran froito da compra centralizada, este ano, ou curiosidade que estamos en ano electoral, aumentan vostedes a partida para os programas de vacinación. Señores e señoras do Partido Popular, manteñamos debates reais con propostas reais. Aquí non hai ninguna proposta. Ainda que a verdade é que resulta difícil porque visto parece que máis aló da estrategia sanitaria orientada en función de interés económico pouco teñen vostedes que aportar a nosa sanidade. Sinceramente, se as propostas que vai a traer o Partido Popular no que queda de legislatura van ser as privatizacións e as publirreportaxes, a verdade sería mellor que foran pensando as súas señorías do Partido Popular en ir mudando de bancada. Gracias, señora Solla. Grupo Socialista, tenga palabra señora Cuña do Campo.